Un grupo de veciños dos Aviñaos recuperou con forza e uns anos a Festa do Cabalo. Queren mantela e este ano celebrarán a edición número 12. Anunciárono con entusiasmo durante a celebración da carreira de burros de Esqueirón, a que acoden tamén cada ano como participantes ou espectadores, dada a gran afección que existe polos équidos neste municipio. A súa idea é convidar a participación tanto como a afeccionados á equitación como a xeito de público a toda a xente da Ribeira Sacra. Para iso, teñen preparado un completo programa para o 26 de agosto. Hai moita afición aquí no Sabiñao, non? Polos cabalos. Sí, hai moita. Hai moitos compañeros que teñen cabalos, participan en rais e cousas así. Eso logra traer tamén, home, non tanto como a carreira de burros, pero logra traer a bastante xente, non? A Esqueirón. Sí, xúntase moita xente. O 26 de agosto facemos a xuntanza. Contanos un poquinho o programa que vai haber ese día, que estades preparando para a Festa do Cabalo? Pues estamos preparando para empezar unha ruta, cabalar por aquí, por o pueblo, por as pistas e por os montes do pueblo, con un pincho na mitad do camiño. Tamén habrá carreira de andadura ao largo de toda a mañá, aquí na pista. E despois unha comida popular a todos os cabaleiros e a xente que queira asistir. Temos unha comida aquí na carpa do concello. Depois pola tarde temos o que é un pouco máis entretenido, que son carreiras de galope, onde participa cada un. Vale, o que queira participar pode apuntarse con seus premios e con súas historias. Temos unha gincana de vidós que tamén é moi entretenida. Depois ven Santi Sierra a facernos unha exhibición. Sí. Despois temos a entrega de trofeos, sorteo de un potro e máis un sorteo económico de 1.000 €. Bueno, moita actividade para un día solo. Sí, nós somos aplicados. Traballan a través dunha asociación que responde á realidade dun grupo de xente amateur e que, en algún caso, logrou tamén facer do mundo do cabalo un medio profesional e de vida. Hai xente que incluso se dedica profesionalmente ao mundo da equitación ou da compra-venda de cabalos de carreiras, non? Hai varios rapaces do vosso colectivo que viven desto, non? Sí, sí, hai moita xente que vive desto, non? E ese día concentrámonos aquí todos e, bueno, uns botámonos unha máu aos outros. Sí. Bueno, todos vides co vosso cabalo, non? Sí. E participa xente de toda a comarca, supoño, Chantada, Lemos... Sí, ven xente de Portugal, ven xente de Asturias, xúntase moita xente.